Bueno, moi bons días a todas e a todos. Acompáñame Mónica Maneiro, Iñaki Martínez, falta David Barro, o terceiro piar do festival que hoxe presentamos, a segunda edición do Festival de Artes Performativas Plataforma, un festival que está dirixido por Performa Sociedade Cooperativa, da que forman parte os tres, que baixo o fío da performatividade quere tender pontes entre todas as artes visuais e as artes vivas, a música, a arquitectura, o diseño. O ano pasado estreamos Plataforma, foi un éxito. Estaba previsto inicialmente que se celebrara na primavera do ano 20, pero finalmente, por lo que todos sabemos, tivemos que adialo ao mes de setembro, e a verdade é que foi un éxito rotundo. Fronte á pandemia e as restriccións, apostamos todos pola reactivación cultural, pola súa transversalidade e descentralización, porque se fixeron moitísimas cousas en moitísimos lugares diferentes, polo talento local, cunha programación pensada para espazos da cidade moi singulares e sempre seguindo, como todos sabedes, os protocolos de seguridade en cada momento. Un éxito no que fundamentalmente tivo que ver o programa que deseñastes, non? Performance, danza, concertos, música diversa, deseño, arte contemporánea, poesía, exposicións, conversas, un grandísimo abano de cultura con mayúsculas para un festival de cidade comprometido co urbanismo e coa riqueza patrimonial, material e inmaterial que ten Compostela. Un festival que representa en toda a súa extensión ao que é Santiago como cidade, non? Unha cidade diversa, unha cidade inclusiva, igualitaria, innovadora, educadora, sustentable, cualidades que tamén están presentes no festival en Plataforma. Esa transversalidade, esa diversidade, esa igualdade, esa innovación cultural, esa preocupación pola sustentabilidade, esa aposta polo grandísimo talento local e esa seguridade que ofrecimos daquela e que imos ofrecer este ano tamén, volverán a estar presentes na programación deste ano, que agora nos van a presentar Mónica e Iñaki. Eu estou totalmente convencida de que vai a ser un éxito. Creo que a proposta que ofrecemos é riquísima e que vai a enriquecer de forma moi importante esta primavera de Compostela. Entón, pode empezar Mónica. Bueno, gracias a todos. En primeiro lugar, en nome dos tres, de Iñaki, de David e meu, queremos primeiro agradecer ao Concello de Santiago por apoiar esta iniciativa, porque sin o apoio do Concello non sería posible en ningún caso. Para nós foi un gusto ano pasado poder celebrar a primeira edición do festival nun contexto que non era o máis sinxelo, digamos así, non? Pola pandemia, pero conseguimos que todo funcionara de algún xeito, que o traballo cos artistas fora posible. Para nós, Plataforma é un festival importante no sentido de que dá cobertura a accións e a un tipo de traballo que está, como dicía Mercedes antes, no límite entre as disciplinas, non? Traballos que van alrededor do performativo, da arte da acción, e que conxugan de algún xeito a relación intrínseca entre as artes vivas, as artes escénicas, a literatura, a arquitectura, a música, non? Para nós, estas propostas tiñan que estar pensadas, como xa fixemos o ano pasado, en relación coa cidade. Por iso, un ano máis, contamos co apoio do Concello de Santiago e de outras institucións culturais que están aquí en Santiago, como pode ser o CEGAC, ou a Fundación Didac, ou incluso a Galería Nordés, que se suma este ano como espazo privado de difusión das artes plásticas para acoller programación, e ao mesmo tempo espazos de rúa,
porque para nós é moi importante que o público de Santiago, como ten sendo habitual dende fai moito tempo, poida acceder ás actividades facilmente, non? A implicación dos espazos institucionais, digamos que coa implicación de diversos espazos buscamos crear un efecto de roteiro, non? Para que a xente poida transitar entre as distintas actividades do festival. Este ano tamén as actividades van a ser de balde, a xente terá que facer unha inscripción previa a través da páxina web do festival, plataforma.gal, facendo esa reserva de tickets poderán acceder ás actividades. Neste sentido, dicir que seremos moi rigurosos co ano pasado coas medidas de seguridade para que toda a xente poida disfrutar da cultura dun xeito seguro. E dicir que tamén, igual que o ano pasado, as actividades de arte de acción, propostas escénicas, concertos se acompañan con exposicións. Neste caso, a exposición de Pilar Albarracín, que está agora mesmo no Centro Galego de Arte Contemporáneo, a exposición de Carlos Garaicoa, que vai a inaugurarse dentro de pouco na Fundación Didac. E alrededor destas exposicións tamén haberá performance de artistas que van a traballar sobre elas. Dicir tamén que para nós é moi importante o traballo cos artistas galegos, máis do 70% do cartel deste ano de artistas galegos, e tamén para nós é importante a paridade, non? Entón, se veredes o programa, son moitas as artistas que están no festival, non? Isto é algo consciente e que ademais xurde dunha maneira natural. É dicir, esta selección está feita polo valor do traballo das artistas, non por ningunha circunstancia de cupos, non? Senón porque son elas as que están demostrando de algún xeito un traballo de calidade no campo das artes plásticas, no campo das artes escénicas e da arte de acción. Nada máis, Iñaki vai vos explicar un pouco o que é a programación deste ano. Moitas grazas, Mónica, moitas grazas por estar aquí. Moitas grazas, Mercedes, a que realmente sin ti, sin a túa visión que entendiches desde o primeiro momento este festival o pasado ano e con esta continuidade, desde logo que non estaríamos aquí. De verdad que moitísimas gracias. E, pouco que engadir ao que dixo a miña compañera Mónica, pero sí que me gustaría destacar, ainda que tendes aí o programa completo do festival. O programa aí está sin horarios, porque como estamos todavía, falta un mes para o festival, non sabemos como van a estar as restriccións. Están anunciadas as datas, despois precisaremos na web e nun folleto que temos, parado, digamos, na imprenta para poder editar, para poder imprimir, cando serán estes horarios, non? Este ano teremos finalmente a presencia de La Ribot, que foi a única actuación que tivemos que cancelar na pasada edición. Este ano sí que estará o 1 de xuño finalmente bailando no CEGAC, despois de ter recollido este León de Ouro na Bienal de Venecia de Danza, como sabedes. Haberá tamén unha performance de Pilar Albarracín na Quintana, que servirá de peche a súa exposición do CEGAC. Pilar Albarracín acaba de ser nomeada polo goberno francés Chevalier des Arts et des Lettres recentemente, o que hai incluso que nos dixo, sempre que chamades a alguén lle dan un premio importante fora. Entón, están todos esperando a ver a quen chamamos na seguinte A Ribot que ya vido ano pasado. Exacto. E nos, anunciamos o festival, digamos, antes de que lle concederan este premio, ¿no? E este ano, pues un pouco mesmo. Despois, volvemos a colaborar este ano para inaugurar o festival coa Banda Municipal de Santiago, nesta maneira que temos, digamos, de entender o festival, de colaborar co maior número posible de institucións da cidade, de agrupacións, de administración. Entón, este ano será a artista de Sanxenxo, Amaya González Reyes, a que está traballando con Casiano, co director da banda, e con todo o grupo para facer esta performance coa que se inaugurará o festival despois do ben que resultou a que fixo o ano pasado o artista Juan López.
tamén, bueno, como consideramos que os artistas necesitan estímulos e, por suposto, medios para poder realizar o seu traballo nas mellores condicións, imos a seguir este ano investigando formatos como as accións poéticas que imos a realizar no Parque de Belvís con Lara do Pazo e Estevo Creus. Imos a continuar facendo conferencias performativas que faremos en torno a distintos espacios da Universidade de Santiago, porque nese momento estarán mostrando parte da súa colección a Fundación María José Jove, que tamén colabora con nós por primeira vez, e convidamos a 4 artistas interesantísimos, que son Carmen Nogueira, Félix Fernández, Mónica Mura e Vasco Araúso, o artista portugués, que farán unhas conferencias performativas especiais novas que estrearán no contexto do festival. Tamén estarán no festival artistas que nunca presentaron o seu traballo en Galicia, como a artista catalá Laia Struc, que fará unha colaboración co grupo compostelán Samesugas. É un tipo tamén digamos, é algo moi intencionado cando programamos o festival, que veñan artistas de fora a traballar con artistas de aquí, para que non sexa que veñan a facer un bolo sin máis, sino que realmente hai un traballo coa local e haya estas colaboracións das que despois saen proxectos tan ricos como xa sucedeu na pasada edición. Estarán tamén, se estreará unha peza ao colectivo Vacaburra no Teatro Principal, Bárbara Bañuelos estará tamén no Teatro Principal, Janet Novas, a bailarina coreógrafa, estreará unha nova peza pensada especialmente para espazos museísticos que estreará no CEGAC, as rapazas do colectivo LAC farán unha performance no Parque de Belvís, Loreto Martínez presentará unha nova peza en colaboración con unha artista italiana que se chama Elena Biserna, a farán na Praza de Mazarelos. Clausuraremos o festival diante da igrexa de San Martín Pinario cunhas proxeccións que están preparando Marta Verde e DJ Mil. Hai unha nova peza de Masako Hattori. Tampouco quero ser pesado describindo todo o festival porque, o tendes aí, pero, sí que estamos realmente satisfeitos de todo o que conseguimos mostrar. Como dicía a miña compañera Mónica, e non igualdade e paridade, hai superioridade aplastante de mulleres, o cual nos encanta que sexa así. E tamén haberá unha parte importante de espazos para a educación, para a mediación cultural, con talleres, haberá encontros e conversas cos artistas, algúns antes, outros despois das actuacións, para que tamén digamos que quede algo máis, que poida haber esta colaboración, este intercambio de información e de experiencias cos cidadáns e cos visitantes e público que teña o festival. Aparte, redundar un pouco no sentido de Festival da Cidade, porque por esa implicación co tecido cultural de Santiago e de Galicia, por los diferentes actores e institucións varias da cidade que participan ao final neste proxecto, dende a banda municipal tamén, como un elemento que o ano pasado, que decías, que funcionou moi ben, e que este ano repetimos a experiencia. Eles están contentos, e eu creo que todos nos quedamos contentos con a mesma, senón tamén esa propia universidade, o CEGAC, que xoga tamén un papel protagonista, e ese papel protagonista das mulleres, que, como ben decía Mónica, non é a cuestión de que se quera buscar esa paridade, e que o talento que temos de creadoras, de investigadoras, de colectivos de creación femenino é enorme e riquísimo, e, polo tanto, todas estas circunstancias fan de plataforma un festival cunha proxección presente e futura importante. Unha pregunta, polo tema de taller para nenos que vexo aquí, que foi un pouco que non mencionaste, non sei se poderías falar un pouco máis de que son ou de que maneira se vai a chegar a cultura das performance aos nenos, que parece unha cousa un pouco lexana.
Bueno, isto para nós é unha parte moi importante, tiña que haber unha parte de educación e de mediación cultural no festival que, como dixo Iñaki, se articula un pouco en base ás charlas cos artistas e tamén en base a estes talleres, non? Incluir os nenos na posibilidade de disfrute das accións para nós será moi importante. Xa o fixemos o ano pasado con un taller realizado pola educadora, mediadora e tamén artista, traballa moito con performance, Adriana Pazos Otón, que se fixo no Parque de Belvís. Maravillosa. E a idea era introducir aos nenos nesa cultura da acción, non? Nese traballo performativo, explicarlles un pouco como funciona o traballo das artes vivas. E por eso, como nos gustou moitísimo o traballo que ela fixo, decidimos este ano repetir. Faremos outro taller no parque con ela, tamén alrededor da idea da performatividade. Xa o veredes pronto na páxina web. Os rapaces podense inscribir e participar nas actividades que ela vai a propoñer. E este ano sumamos tamén a Alba Cacheda para facer un traballo con eles tamén neste campo. Para nós é unha aposta fundamental do festival que as novas xeracións poidan ter unha educación no campo das artes plásticas, porque iso é o que ao final lles vai a posibilitar na súa vida, non, poder disfrutar da cultura, non? Para nós a educación nese sentido é básica. Bueno, o traballo que fixo o ano pasado Adriana Pazos Outón ali en Belvís, creando un labirinto cun rollo de cartón así semirrígido, foi brutal. E que o que comentaba Mónica, non? Esa aproximación a arte, a expresión artística a través destas accións para uns nenos que xogaron, que axudaron a desplegar facendo ese labirinto que cubría toda unha peza moi importante do Parque de Belvís, foi realmente maravillosa. Hai testemunhas fotográficas que o acreditan, non? E despois a gran satisfacción das que participaron nesa tarde, non? Nesa mañá que foi pola mañá, foi realmente unha experiencia fantástica e que axuda a comprensión tamén por parte da cativada, non? Do que é a expresión artística, non? E como construíla nuns ámbitos maravillosos, porque hai que decir que o gran valor tamén do festival está na localización que se fai de Compostela, non? De tanto, bueno, que é unha liña que levamos moi clara en acción cultural, non? De utilizar os nosos recursos, o noso patrimonio tanto natural, é dicir, os parques e xardíns da cidade como os elementos monumentais, e as dúas cousas a vez, porque temos a fortuna de ter pois espazos que aunan esas dúas formas de patrimonio e que pois lle dan un valor engadido a calquera acción que se faga, non? E a proba está nesas fotografías das diferentes actividades, performances que se fixeron o ano pasado. Sí, efectivamente, porque temos unhas infraestructuras de teatros, auditorios, espazos impresionante para as dimensións da cidade, e despois estes espazos públicos, tanto do Casco Vello como de Parque Son Mellor, non tan coñecidos como o Parque de Belvís, o Parque de Bonaval, que sí que son coñecidos, pero bueno, que sí que nos gusta explorar, digamos, as posibilidades, e tamén para as artistas e para os artistas é toda unha maravilla poder intervir ou poder presentar as súas pezas aí, e tamén para o público resulta moi estimulante, obviamente, é moi interesante asistir ao teatro principal a un espectáculo, pero cando vas pola noite e o tempo acompaña a un espectáculo no Parque de Bonaval, como fixemos o pasado ano, vamos a repetir este ano, pois sempre hai algo como máis excitante para o público cando chega a ese sitio tan especial e tan, eu diría, de festival, porque tamén co festival pretendemos sairnos
das programacións habituais de presentar un tipo de propostas que non é tan fácil que entren nos programas estables de abono ou nas programacións habituais dos teatros ou das institucións culturais da cidade, non será. Neste sentido, a min gustaríame apuntar nada máis unha cousa que xa explicou Iñaki un pouco antes cando falou da programación, é que o apoio que fai o Concello, o apoio que fan as institucións a este festival é o que fai posible que a programación teña importancia no feito de que os artistas teñen a posibilidade de facer proxectos novos, de traballar en base a encargos concretos para o festival, e iso lles posibilita poder facer produccións que noutro caso, sen este apoio, non serían viables, non? E isto é moi importante para nós, que teñan a capacidade de traballo sobre ideas novas, non? E teñan o apoio económico necesario para poder sacalas adiante. Alguna cuestión máis? Pois nada, gracias. Temos agora outra Gracias. ronda de prensa.